Imos agora a ver a outra forma de pegar o texto. Antes fixémolo co de Word e imos comprobar a diferenza que hai se o facemos con texto simple, que sería este caso de aquí, como texto simple. Entón, vou aquí, xa o teño seleccionado, doulle a copiar, e aquí premo en texto simple, en botón dereito parece que se lle pode dar a pegar, pero o que hai que darlle é con control V vaciar. Poñedes vos aquí, control V, vaciar. Xa se nota a diferencia que hai no tipo de letra dun lado ao outro, pero de todos modos, para verlo mellor, vedes, este era o texto en formato Word e este é en texto plano. Vedes a diferencia, vale? Outra forma de engadir texto tamén pode ser, por exemplo, poñer un arquivo PDF. Poño, non sei, para ver invertebrados, pica na imaxe. Entón, o que podo facer é un enlace, subo unha imaxe, vou aquí, collo unha imaxe, vou á carpetiña que teño cos materiais xa para tal cousa, para tal fin, e teño aquí, por exemplo, baba de caracol. Pois doulle doble clic e insertar. Bueno, ok. Teño aí a imaxe insertada. Agora, se premo sobre ela, selecciono e doulle enlace. Vedes que ten esta. E aquí, pois, como tiña un arquivo PDF, doulle busco e teño invertebrados PDF. Fago aquí, doble clic ou clic e abrir e insertar. Vale? Doulle a confirmar e agora, se premo aquí, vaime abrir o arquivo dos invertebrados. Vale? Entón xa temos posto o texto e vemos como se pode poñer. Aquí, se quixéramos, tamén poderíamos poñer, non me fai falla subir unha imaxe. Se quero simplemente poño clic aquí e selecciono a palabra, doulle o enlace, engádolle arquivo, invertebrado, insertar, e agora podo darlle na imaxe, que xa se ve que se pasa, se estou fora está o cursor como unha flecha, se me poño arriba da imaxe que ten un enlace, pásase como unha man, e se me poño aquí arriba, onde pon aquí, tamén se me pon como unha man, vai dar o mesmo resultado. Clico e ábreseme igualmente. Esta xa engadimos unha imaxe, pero agora, por exemplo, temos texto e imos facer unha proba de engadir unha páxina máis. Se me poño aquí, para se quero poñela no mesmo nivel que texto, como un subapartado, para crear a nova páxina, teño que creala dende probas e poño engadir páxina, vale? Para que me quede ao mesmo nivel. E aquí fago igual que antes, pois doulle doble clic ou vou a renomear e aquí poño imaxe ampliada. Doulle ok. E podo facelo desde texto libre como podo facer dende a actividade. A única diferencia vai ser un pequeniño debuxo, que veredes que é igual. Chámase actividade aí, e aquí apareceme un editor de textos igualmente o mesmo que antes. Entón agora collo, vou por exemplo a insertar imaxe, vou aquí neste debuxiño da árbore, insertar imaxe. Selecciono a imaxe que teño na miña carpeta e non me acordo cal era, me parece que é esta, a da auga.
que colleramos. Bueno, pois doulle aí. Sí, debe ser esta. Ben, cando vou ao apartado apariencia, porque como era moi grande, pois eu quero que cando se me inserta aquí sexa unha cousa pequeniña, entón poñolle, por exemplo, sacolle o 0, xa me queda 247. Vedes aquí que este número vai cambiar, porque como teño aquí o tic bloquear proporcións, xa o fai automáticamente, doulle en calquer lado e xa pasou a 160 e cabo. Aquí podo marcar o aliñamento co texto na liña base, arriba, abaixo, bueno, medio. Vou poñer, por exemplo, en liña base. Podedes observar aquí como vai quedando. Se en vez de ser na liña base fora medio, pois cambia aquí, texto abaixo, á esquerda ou á dereita, vale? Por exemplo, poño á esquerda, non teño texto, é igual, pero para que vexades a diferencia que hai. Despois aquí, onde pon espazo vertical, é para ver a diferencia que hai ca parte de arriba. Entón, poñémoslle, por exemplo, 10. E fixadevos como varía aquí. Vedes o que baixou? Espazo horizontal, pois imoslle poñer tamén 10, para que vexades a diferenza. É o que se vai separar logo da letra. Quedaría así. E agora, se lle quero poñer incluso un borde, como poñer un marco á imaxe, poñolle 3. Vedes, queda con un borde ao redor. O resto non me faría falla facer nada. E aquí en avanzado isto non me fai falla nada. Vale? Entón teño apariencia tal. Doulle a insertar. Dixe que non lle puxen a descripción, xa sabedes. Se é para menos persoas que teñan dificultades, é mellor poñerlle. Entón, agora que teño así, para poder facer que me salga ampliada, premo na imaxe, vou a enlace e volvo a cargar a imaxe. Neste caso, collo a imaxe outra vez, pero aquí sí que non lle vou cambiar para nada. E vou a avanzado. Aquí, relación páxina obxectivo, vou donde pon Light Box. Insertar. E aquí, como a sempre, confirmar. Agora, ao premer na imaxe, aparecenos a imaxe a tamaño real. Vale?